O Concello de Pontecesures dará comezo este venres ás súas festas do Carme. A vila recupera os seus festexos tradicionais e o fai cunha novidade. O Concello homenaxeará a bandeira da Liga de Amigos do Carme, recentemente restaurada polo Museo de Pontevedra. Que é un símbolo importante para Pontecesures e representa todo aquelo que os seus devanceiros, alén do Atlántico, conseguiron para os seus conveciños hai xa máis de 100 anos. Sufreu un proceso de restauración, tanto a bandeira como a acta de entrega da bandeira, que é do ano 1912, e entonces, pois, bueno, queremos que toda a veciñanza sepa de primeira man o importante que son para Cesures e as súas xentes a posta en valor destes símbolos. Nos festexos non faltarán as misas e as procesións en homenaxe á Virxe do Carme. Serán unhas festas especiais nos que a veciñanza poderán volver a gozar cos seus amigos e familiares. Os representamos esa recollida desa bandeira, usamos unha réplica desa primeira bandeira que se trouxo dende Cuba, facemos un desfile acompañado da banda polas rúas centrais do pobo e despois asistimos tamén á misa. Despois, a partir de aí, facemos unha ofrenda floral xa desde o Peirao de Pontecesures en lembranza daqueles mariñeiros e aquela xente do mar que xa non están entre nós. A celebración tamén recuperará a 10ª Festa do Churro, un evento destinado a poñer en valor este produto tan importante para a vila. E nesta 10ª edición, pois a idea é superarnos incluso a edicións anteriores, participarán sobre 16 familias elaborando churros e teremos pois uns 25.000, 30.000 churros con chocolate gratis ese día para todos os que nos visiten. A programación completarase coas diferentes actuacións musicais como a Duende Neta este venres, a Ocabán e Cotdai o sábado e Animus Discoteca Móviles o domingo. O sábado, ademais, haberá un espectáculo musical e cómico no que participarán Pepo Suevos, Manuel Manquiña, Lucía Pérez e Pili Pampín.